Ola a todos e benvindos. Pensemos por un momento nesa escena tan cotidia. Chegar a casa e que o noso gato veña saudarnos. Pois ben, ese momento, ese simple miado e fregarse contra as pernas é moito máis do que parece. É unha interacción social complexísima que a ciencia, pouquiño a pouco, está empezando a descifrar. E aquí está a pregunta do millón que imos explorar hoxe. É un saúdo estándar para todos ou axustan a súa benvida dependendo da persoa? Para calquera que teña un gato, seguro que é unha curiosidade, pero que nos di a ciencia sobre isto? Pois imos ver que se descubriu. Para empezar, temos que entender por que este saúdo é tan importante. Non é só por educación, non. Estamos a falar dun comportamento social clave para eles e tamén para nós. No mundo animal, o saúdo é unha ferramenta fundamental. Serve para comunicar intencións, para baixar a tensión e, sobre todo, para fortalecer os lazos dentro do grupo. É, por así decilo, o pegamento social que mantén todo en armonía. E claro, os nosos gatos non son alleios a isto. Moi ben, pero como se estuda algo así científicamente? Non podemos poñer un gato nun laboratorio e pedirlle que saude. Non. Os investigadores tiveron que argallar un método para observar este comportamento no seu hábitat natural, a propia casa. E a ciencia que se encarga disto, de entender por que os animais fan o que fan, chamase etoloxía. É a que nos dá as claves para interpretar o seu comportamento. A nosa análise de hoxe céntrase nun estudio moi recente publicado na prestixiosa revista Ethology por un equipo de investigadores liderado por Demir Bas, así que o que imos contar ten unha base científica moi sólida. Neste estudo en particular, traballaron cun grupo de 31 gatos domésticos. E o máis importante de todo, fixérono nas súas propias casas para que os animais estivesen totalmente relaxados e se comportasen con naturalidade. E aquí ven o detalle clave da metodoloxía. Os investigadores centráronse nos primeiros 100 segundos. Sí, só o primeiro minuto e medio despois de que a persoa cuidadora chegase a casa. Para gravalo todo usaron unhas cámaras colocadas no peito, o que lles deu unha perspectiva única, casi como se os tivésemos vendo a través dos ollos do gato. E que foi o que atoparon neses 10 segundos de interacción? Pois os datos revelaron algo moi curioso. Os comportamentos non eran aleatorios, sino que parecían agruparse en dous tipos de saúdo moi claros e diferenciados. Por unha banda, identificaron o que poderíamos chamar o ola amigable. Xa sabedes os sinais clásicos. A cola para arriba, vir restregarse contra nós, achegarse, todo moi afectuoso. Pero, por outra banda, tamén viron outro conxunto de comportamentos que suxeren certa ansiedade, como bocexar, lamberse moito ou sacudirse. Un saúdo máis inquieto, por decilo de algún xeito. Para chegar a estas conclusións usaron ferramentas visuais como esta. Pode parecer un pouco intimidante, pero a idea é sinxela. Axúdanlle saber que comportamentos adoitan suceder ao mesmo tempo. Por exemplo, eses puntos azuis dinnos que, cando un gato levanta a cola, é moi probable que tamén se achegue e se refregue. Así é como identificaron eses dous patróns de saúdo. Vale, ata aquí todo ten bastante sentido. Dous tipos de saúdo, un máis relaxado e outro máis tenso. Pero a verdadeira sorpresa chegou cando os científicos intentaron descubrir por qué. Que factor facía que un gato elexese un saúdo ou outro? E puxéronse a analizar todo o que se lles ocorreu. A ver, sería a idade do gato ou o seu sexo? Quizás si era de raza ou non, ou o número de gatos que había na casa. Probaron unha chea de variables. E a resposta a todas esas preguntas foi: non. Ningún deses factores parecía ter un efecto claro no comportamento do gato. Nada. Agás unha cousa. Un único factor que destacou por riba de todos os demais. E aquí o temos. A gran conclusión do estudo tal cal a escribiron os autores. Os gatos ñañaban, ronronaban, vaya, que falaban máis cando a persoa que chegaba a casa era un home. Este gráfico é moi claro. Fíxense na diferenza entre as barras. A frecuencia de vocalizacións cos cuidadores homes é notablemente superior a que se observa coas cuidadoras mulleres. Non é unha pequena diferenza, é un resultado estadísticamente significativo. Evidentemente, un achado como este lévanos directamente á seguinte pregunta. Xa sabemos o que pasa, pero o que de verdade nos intriga é saber o por qué. A pregunta é inevitable. Que pode haber detrás deste comportamento tan específico? Os investigadores aínda non teñen unha resposta definitiva, pero sobre a mesa puxeron dúas hipóteses moi interesantes. A primeira teoría é a que poderíamos chamar a hipótese da atención.
A idea é que os gatos podrían ter aprendido que para conseguir unha resposta dos homes necesitan insistir máis. Se cadra os cuidadores masculinos interactúan menos verbalmente e o gato pensa, teño que miañar máis para que me fagan caso. A segunda teoría é a cultural. Non esquezamos que este estudo se fixo en Turquía. É posible que os roles de xénero nesa cultura influyan en como homes e mulleres interactúan coas súas mascotas. E os gatos, que son animais moi intelixentes e adaptables, simplemente axustan a súa estrategia de comunicación a eses estilos diferentes. Entón, despois de analizar todo isto, con que ideas principais debemos quedar? Imos facer un pequeno resumo. A gran lición aquí é que a comunicación dos gatos é moito máis sofisticada do que adoitamos pensar. Non é un monólogo, é un diálogo, e o máis fascinante é que eles parecen axustar a súa forma de falar dependendo de quen tengan diante. Iso sí, e isto é fundamental. Hai que ser prudentes. A boa ciencia sempre recoñece as súas propias limitacións. Lembremos que este estudo se fixo con unha mostra pequena, só 31 gatos, e todos eles en Turquía. Para saber se este patrón se repite noutras culturas ou é algo universal, farán falta moitos máis estudos. E todo isto déixanos con unha última pregunta para a reflexión. Este estudo non só nos fala de gatos, é unha pequena ventá que se abre á incrible capacidade de adaptación social dos animais. Fainos pensar en todas esas conversas sutís que temos con eles cada día. A próxima vez que un gato nos saúde, escoitemos con máis atención. Quizáis nos estea a contar moito máis do que poderíamos imaginar.